O alcalde de Ourense vén de facer un importante anuncio na súa conta de Twitter. Bloqueo moi bien, soy moi bueno bloqueando. Noutra orde de cousas, ou non, membros do colectivo Non o Peche da UPO veñen de denunciar que foron bloqueados pola conta de Facebook oficial do Concello de Ourense en vésperas do pleno extraordinario adicado á situación da Universidade Popular. Aquí vemos unha captura de pantalla dunha alumna que intentou entrar na páxina do Concello de Ourense a través da súa conta con nome real. Na seguinte imaxe vemos como a páxina oficial estaba aberta para outra conta da mesma alumna, pero cun pseudónimo. Dende o colectivo amosan a súa sorpresa porque foron bloqueados con nomes e apelidos e pregúntanse de onde saíron eses datos. Tamén aseguran que despois de denunciar públicamente o bloqueo e unha vez rematado o pleno, volveron ser desbloqueados e, polo tanto, puideron volver gozar de interesantes publicacións do Facebook do Concello de Ourense como esta. Sí, é unha beirarrúa, sen texto nin nada. Cabe destacar que na conta de Facebook do Concello estaban as ligazóns para a canle de YouTube que retransmitiu o pleno extraordinario e que nese pleno o alcalde puxo moito énfase en que estaba a ter un seguimento moi baixo. Por suposto, nada disto ten relación entre sí. Segundo fontes de Non o Peche da UPO, non é a primeira vez que teñen problemas coas súas redes sociais. A noite do pasado día 20 de maio, un día antes da concentración que tivo lugar na Praza Maior, a súa conta de Instagram foi hackeada. Todas as súas publicacións foron borradas e substituídas por fotos dunha muller nova con pouca roupa. Tranquilos, non había pezóns. Víanse, maioritariamente, glúteos. Despois deste incidente, víronse obrigados a crear unha nova conta. Fontes de Non o Peche da UPO indican que todo parece un intento por boicotear a concentración que, como saben, foi todo un éxito. Xa ven, cantas casualidades xuntas. Foi todo pola nosa banda. Seguiremos informando.